Este venres non se fala de outra cousa. Cando o verán estaba nas últimas, parece que imos ter unha prórroga. Parece non, seguro que imos ter esa prórroga, porque pro domingo teremos xa máximas temperaturas propias do mes de xullo que mesmo se manterán para entrar a semana que ven. Hoxe visitaremos o Barbanza, que xunta o bo tempo, ademais coas boas festas na comarca. E quedan as festas aquí da Guadalupe, ao cerca de Rianxo, sempre hai algún rezagado que nos anima a nos un pouco a facer reservas. E si, algún turismo de nenos e así, ainda empezou de recién o cole, entón a xente ainda aproveita para ir os nenos un pouquiño aí a temporada baixa, e si que temos un pouquiño de tirón por aí. E cando parecía que xa tiñamos que facer o cambio de armario, prórroga do verán. Vai ser unha fin de semana seca, luminosa e coas temperaturas en ascenso que van convidar a todos a visitar areais e as zonas da costa. Pode que mesmo atraverse cun baño. David. Sí, tanto en Ribeira como na Pobra ou aquí en Boiro, o tempo volve a lembrarnos que aínda estamos no verán e tras uns meses de ocupación casi total, setembro mantén unha boa afluencia de turistas. Xente que acode a bodas, festas, eventos deportivos ou festivais e, por suposto, tamén a que non pode viaxar en xullo ou agosto ou a que aproveita os bonos turísticos da Xunta de Galicia que comezaron a canxarse nos establecementos adheridos esta mesma semana. Na comarca do Barbanza, como en prácticamente calquera lugar turístico de Galicia, xullo e agosto foron meses nos que a ocupación foi case total. Setembro preséntase como é lógico e habitual máis calmado, pero tanto os datos da primeira quincena como as expectativas para a segunda, na que as previsións meteorolóxicas melloran, demostran que cun tipo de viaxeiro diferente, iso sí, o sector mantén a forza, sobre todo durante as fins de semana. Na primeira quincena todavía hai xente de fora. Sempre, salvo a última semana que baixa un pouquiño, sempre se suele aguantar ben. O tempo tampouco favoreceu moito ao principio e parece que foi un baixón tremendo, desapareceu moi rápido a xente. Pero, bueno, fin de semana se vese un pouquiño máis, porque a xente que ven é máis de cercana. Xullo e agosto foron moi bons, e agora de cara a setembro sí que baixou un pouquiño, porque xa non temos tanto turismo, pero sí que traballamos xa con industria, e os bonos turísticos agora está a xente empezando a informarse sobre eles. Unha das fórmulas que están a conseguir dinamizar e desestacionalizar o sector estase a demostrar que son os bonos turísticos. A Xunta lanzou a súa campaña en xullo para desfrutalos de setembro a decembro. En 15 días esgotáronse os máis de 16.000 bonos que agora axudarán a moitos establecementos a estirar un pouco a tempada estival.